Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información hoxe, mércores 29 do mes de abril. Imos a falarlles na radio, na televisión municipal de Cerceda, de esa excursión que xa abriu o plazo para Sevilla e Cádiz. Falaremos das axudas á natalidade que tamén se poden solicitar. Recordamos que xa se poden anotar a festa social da terceira idade, que será tamén no mes que ven, e falaremosles hoxe de obras que se están executando, outras que se van a executar. A carreira solidaria aos 11 das vías xa ten prácticamente 400 anotados e a carreira de obstáculos Poseidon Race ten prácticamente 800. Éxito nestas probas que serán tamén no mes que ven. Falaremos de plantas de baterías que se van a ubicar en Cerceda. Xa hai 2 que teñen permisos. Falaremos da renovación de plaza nos cursiños de natación, da limpeza de fincas para prevenir incendios e da ITV de turismos que se poderá pasar o mes que ven tamén aquí en Cerceda. En canto tempo, seguiremos cunha situación semellante para mañá, posibilidade de algún chubasco trebuento, pero que en xeral pois serán xornadas de alternancia de nubes e claros. Esta semana abriu o plazo para anotarse a excursión de varios días que vai a ter lugar a Sevilla e a Cádiz, organizado polo Departamento de Benestar do Concello para os próximos días en outubro. En concreto vai a ser para os días 16, 17, 18, 19 e 20 de outubro. Do 16 ao 20 de outubro será esta excursión que a día de hoxe xa ten máis de 15 persoas anotadas. A inscripción está aberta ata o día 8 de maio. Ata 8 de maio está aberta a inscripción e o precio por persoa é de 700 euros. Para anotarse poden facelo presencialmente na terceira planta da Casa do Concello ou por un formulario que atoparán na páxina web municipal. Esta viaxe a Sevilla e a Cádiz incluye todo, viaxe en avión ou autocar para desplazarse por Andalucía e visitas a lugares emblemáticos tanto de Sevilla como da provincia de Cádiz. Se teñen algunha dúbida, tamén poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais 981 68 60 68. Lembren que ata o día 8 de maio hai de plazo para inscribirse a esta excursión que será Sevilla-Cádiz do 16 ao 20 de outubro. Mais plazos, tamén xa se pode solicitar as axudas á natalidade que dá o Concello de Cerceda. Se trata de un pago único de 300 euros por nacemento, por adopción ou por acollemento de un fillo ao longo de este ano. En este caso, incluso, vai incluído dende o 1 de novembro do ano 2025 ata o 30 de outubro de 2026. Nesa franxa de tempo, se vostede tivo neno, nena por acollemento, incluso por adopción, pois que sepa que pode solicitar esa axuda do 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. O prazo para poder solicitala pois tamén é amplo. O prazo xa está aberto e vai a estar aberto ata o 30 de novembro. Como poden solicitar estas axudas? Pois poden consultar as bases que atoparán na páxina web municipal, aí atoparán as bases, ou na terceira planta do Concello, ou no rexistro, na planta baixa tamén da Casa Consistorial, e aí neses mesmos lugares é dende poden solicitar esta axuda. Tamén poden solicitala en sede electrónica en www.cerceda.org. A bo ritmo tamén van as anotacións para a festa social da terceira idade que xa superan as 300 persoas a día de hoxe. Está aberto o plazo para anotarse a festa social dos maiores de Cerceda que será o 23 do próximo mes de maio na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, a partir das 2 da tarde, cando haberá xa música, haberá un gran xantar popular e haberá sorpresas. As inscripcións, que son gratuitas, poden facelas presencialmente na terceira planta do Concello, nas oficinas de Servicios Sociais ou por teléfono, chamando ao 981 68 60 68.
Durante a semana pasada, o Concello de Cerceda, a través do seu alcalde, Juan Manuel Rodríguez, e tamén acompañado por Catrina Queijo, concellera de Benestar, e o concellero de Medio Rural, Ángel Gestal, supervisaron o estado das actuacións, das obras que se están levando a cabo, algunhas xa rematadas, prácticamente rematadas, outras comenzando ao longo de todo o término municipal. Tamén na xornada de hoxe coñecíamos que se publicaba por parte da Diputación tamén unha obra a maiores a incluir que se vai executar na carretera de Cerceda a Xesteda, mellora do firme en unha parte do trazado. Pola súa parte, en Meirama, por exemplo, indo por parroquias, a depuradora está prácticamente rematada, só queda conectala á rede eléctrica, a antigua escola unitaria se está empezando o illamento e a eficiencia enerxética, e tamén se vai empezar en breve os aparcamentos na iglesia de Meirama. En Cerceda, na parroquia de Cerceda, hai un saneamento en Ribasoutas que se está executando, tamén os anexos, en este caso, na rúa Rosalía de Castro, que tamén se van a arranxar. En Queixas, tanto na carretera Abelleira a Boedo, da Abelleira a Boedo, que xa está prácticamente rematada, cos asfaltado, pero tamén en Xesteda un camiño, ali mesmo en Xesteda, é o camiño do Monte en Xesteda. En Rodís, dende Brazal de abaixo, pluviais en Sandián, en Cova das Andes, en Vilarballo, e un abastecemento que tamén se vai levar a cabo en Rodís. En canto lembren as instalacións deportivas, o campo de fútbol do Outeiro, que se está traballando nel, e no campo de fútbol do Rodís. A sinalar que en canto a saneamento levan xa casi que 1 millón de euros en todo o territorio municipal no que vai destes meses. Imos escoitar precisamente o que nos decía o alcalde de Cerceda cando facía visita a estas obras. Pois hoxe estamos a facer unha visita ás distintas obras que temos previsto e que temos en execución na parroquia de Meirama, empezando por este inicio na escola unitaria, que é unha obra de illamento, de eficiencia enerxética, que vai mellorar o consumo, no sentido de que vai a supoñer un aforro importante, e tamén vai a mellorar o confort das persoas que aquí asisten, de aí a importancia social que ten esta actuación. Por outra banda, temos xa en gran estado de execución a depuradora de Meirama, e tamén vamos a iniciar en breve, que xa está contratada, a segunda fase do aparcamento na zona da igrexa de Meirama. O certo é que é unha parroquia con marxe de mellora, con necesidade de mellora, e paso a paso a nosa intención, lóxicamente, é irlle dando ese avance. Sen dúbida estamos falando de 3 infraestructuras moi importantes. Por un lado están as de servicios, como ven sendo a depuradora. O saneamento é un ámbito no cal levamos investidos neste mandato, e non levamos investidos de momento, pero entre o proxectado e o investido estaríamos falando en torno a 1 millón de euros. Estamos tamén executando o saneamento en Ribasoutas, en avanzado grado de traballo tamén, e despois a escola unitaria, como ben digo, é un lugar que aglutina moito a nivel social, que dinamiza, é importante no rural, especialmente nas parroquias, pois darlle ese impulso, e despois o aparcamento de Meirama, se ben é certo que ata agora na zona da igrexa se estivo empregando, e foi funcional, ten unha necesidade de mellora, ten un potencial de mellora, o cal vamos a tratar de facer realidade, non? Entón é un pouco o tema, darlle impulso a 3 infraestructuras, que despois eso non vai, digamos, confrontado con outras obras e outras actuacións que podemos facer na parroquia, como un muro en Picardel, e tamén outras referidas a asuntos que teñen que ver co firme en distintos accesos ao longo do territorio da parroquia. Bueno, aproveita vostede hoxe para visitar máis obras e comprobar como están funcionando, como se están facendo, e evidentemente queremos que nos enumere algunha delas. Boedo, por exemplo, é importante, non? Por exemplo, o aglomerado da Abelleira a Boedo, que se está botando neste momento, que é unha obra que prácticamente se está finalizando, se ben é certo que da zona da Abelleira cara á Marquesina se executarán tamén unhas conetas de formigón, que é algo moi solicitado, que xa se viña planteando dende fai 3 anos, non constou no proxecto nun primeiro inicio, e vaise executar de igual modo, vaise tramitar e levar a cabo. Neste momento se está aglomerando ali, tamén se fai o propio coas pluviais en Sandián, e vai na liña tamén do que se vai facendo en Brazal, en Vilarbello, en Cova das Andes, obras todas elas en avanzado estado de execución, e que esperamos que os veciños desfruten moito, non? Porque ao final tamén
tamén se fan para que gusten e tamén para escoitar calquera outra cuestión que non vai aparellada a esa satisfacción, que ás veces, oye, non todo gusta, pero aquí estamos tamén para escoitar o que se nos diga. Nós seguimos unha linealidade, non facemos obras por cuestións demoscópicas, facemos unha linealidade que se vai vendo ao longo do mandato e creo que ese ritmo é continuo, demostrable no 24, no 25, así o será no 26 e agardamos tamén que durante o ano 27, polo tanto, visitas deste tipo vanse seguir dando periódicamente, sen ir máis lonxe, está a piques de comezar a obra do camiño nas Encrobas, na zona de Pontoxo, que tamén leva aparellado a mellora do Piñeiro a Sandián, distintos asfaltados na parroquia de Cerceda, cara a zona da Capela e Parada, en Coence, Lavandeiras, un ramal na zona da Avenida da Coruña. O certo é que o noso ritmo é continuo, así se demostra, será tamén en beirras rúas, en sendas, en saneamentos, en firmes e tamén nos edificios. Hai que darse conta que en breve iniciarase a actividade na Escola Infantil Municipal, os campos de fútbol que tamén procederemos a visitar hoxe e, polo tanto, xa digo, nós imos a levar sempre un ritmo continuo e non só de execución, senón tamén de mantemento, porque hai contratos pendentes, como son limpezas de cunetas e desbroces, que agora entramos nunha época importante, sinalizacións, bacheos, que agora, pois, desde logo estamos nun momento para darlle impulso, sobre todo a vida conta do que ti comentas, non? Da meteoroloxía favorable que vai a prol dese tipo de traballos. Pois imos con máis temas, agora imos a falarlles de as probas deportivas que haberá o mes que ven aquí en Cerceda, salientables polo número de participantes e a boa organización delas. Falamos dos 11 das vías que vai pola cuarta edición, o Carreira Solidaria os 11 das vías será o sábado 9 de maio. Sábado 9 de maio se vai a celebrar esta carreira organizada polo Concello de Cerceda en colaboración coa Federación Galega de Atletismo, co Club Atlética Silva e co albergue da antigua estación de tren Cerceda Queixas. As inscricións para esta carreira aínda están abertas, poden inscribirse na web carreirasgalegas.com buscando os 11 das vías. Esta carreira hai unha modalidade de 11 km que consta de 2 tramos de terra e asfalto e percorrerá parcialmente a vía verde Compostela-Tambre-Lengüelle. Aquí os primeiros clasificados recibirán premios en metálico. Haberá unha andaina non competitiva de 5 km baixo o lema Un paseo pola vía, e así tamén haberá diversas probas adaptadas ás categorías de menor idade. As inscricións poden efectuarse na pasarela de pagamento, como decíamos, carreirasgalegas.com. O prezo de a carreira de 11 km, a máis grande, é de 6 euros, a andaina de 1 euro e os máis pequenos non pagarán. Deses cartos serán doados íntegramente á entidade ASANOC, unha entidade sin ánimo de lucro que ofrece un apoio integral a familias con menores diagnosticados de cancro e que tamén estes últimos anos esa proba solidaria aportou importantes cantidades de máis de 600 euros precisamente á loita contra o cancro. Unha semana despois será a carreira de obstáculos Poseidón Reis. Será o 16 de maio e xa ten prácticamente 800 inscritos, todo en este caso un éxito de participación, que a Poseidón Reis de Cerceda, que celebra a súa quinta edición e que será este sábado 16 de maio, unha das grandes citas deportivas da primavera en Galicia. Como decíamos, un novo éxito da OCR Cerceda que dirixe Álvaro Sánchez. A entidade organizadora, a OCR, en este caso xa conta con moitísimos voluntarios, aínda que se alguén quere sumarse a colaborar poderá facelo. Todo se celebrará nas inmediacións do parque acuático e hai categorías élite, starter, popular ou parellas. As inscricións poden facelas en ccnorte.com e xa hai inscritos, especialmente en atletas de élite, pois de países, aparte dos mellores de España, hai de Portugal, de Venezuela, de Colombia, de Estonia, de Bélxica, de Dinamarca, de Francia, de República de Panamá, de Chequia, de Letonia, de Polonia ou de Italia. Cambiamos totalmente de tema. Cerceda xa ten o visto bo para 2 plantas de baterías nos terreos da antigua central térmica.
A mediados de este mes xa pasou o trámite medioambiental, unha delas, a da empresa Gobela, e o Diario Oficial de Galicia publicou onte que a outra, a chamada Barcés, tamén obtivo informe favorable da Dirección Xeral de Calidade Ambiental. A chamada Barcés terá 3 contenedores con baterías de litio, todas conectadas á subestación que darán respaldo en períodos de punta de demanda e regularán a frecuencia da rede en milisegundos e optimizarán a integración das renovables no sistema, unha instalación que ocupará 1.640 metros cadrados nunha parcela que ten un total de 6.600. A segunda planta de baterías estará ubicada tamén donde antiguamente operaba a central térmica e ocupará unha parcela de máis de 6.600 metros cadrados, dos quais uns 1.800 estarán destinados directamente ao sistema de almacenamento, un proxecto que está promovido pola empresa Gobela. O núcleo da infraestructura será un sistema BESS, Battery Energy Storage System, composto por baterías con unha potencia total de 4 megavatios e unha captación de almacenamento, unha capacidade de almacenamento de 16,2 megavatios hora. Este tipo de instalación resulta esencial para alimentar enerxía en momentos de alta produción, especialmente en orixe renovable, elevala e liberala cando a demanda así o require. A Xunta puxo poucas dificultades ao proxecto porque, entre outras cousas, se levanta nunha zona xa industrial, un proxecto que linda cunha infraestructura de produción enerxética xa existente de grandes dimensións como é a antigua central térmica de Meirama, e proxectase outra instalación das mesmas características tipolóxicas e que será obxecto de novo de unha, en este caso, as medidas de medio ambiente. Pola súa parte, este proxecto conta con unha liña de evacuación que vai a discurrir soterrada. Mais temas. A renovación das plazas dos cursiños de natación se fará no mes que ven, en concreto do día 4, é dicir, do próximo luns, da próxima semana, do día 4 ao día 15 de maio, do 4 ao 15 de maio, se fai a reserva de plaza para aqueles que queren renovar a plaza mantendo o día e da hora. Para aqueles que queran unha nova plaza ou cambiar de día ou de hora, será do 18 ao 29 de maio e logo, para formalizar xa a inscripción, será durante o mes de xuño. Poden facelo de xeito presencial no rexistro no Concello de Cerceda ou a través da sede electrónica. Un día máis lle recordamos da limpeza das fincas que, segundo a Lei de Prevención de Defensa contra Incendios Forestais, os titulares e responsables de parcelas situadas nas faixas secundarias de xestión da biomasa deben de realizar estes traballos de limpeza antes do 31 de maio. Deben de deixar unha franxa de 50 metros limpa. Recordar que nesa franxa non pode haber especies como eucalipto, piñeiro, acacia, mimosa, toxo ou fieitas. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono de Medio Ambiente, que é 881 04 67 76, ou achegarse presencialmente á terceira planta da Casa do Concello. Cambiamos de tema. A ITV de Turismos se pode pasar aquí en Cerceda. Se queren pasar a revisión do seu vehículo, poderán facelo no mes que ven, a principios. En concreto, poderán facelo os días 6, 7 e 8 de maio. 6, 7 e 8 de maio nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Haberá unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control para pasar a ITV dos Turismos. Se alguén quere pedir cita, pode facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. En canto tempo falamos de que mañán esperamos unha configuración moi indefinida na xornada de mañán xoves, con Galicia nunha situación intermedia entre altas e baixas presións e con aire frío en altura. Eso se traduce que mañán agardamos ceus con máis nubes na mitade oeste, aínda que non deixarán de ver, en este caso seguirá vendose tamén o sol a pesar de que haxa nubes, e pola mañán pode haber unha precipitación feble con tendencia a apertura xa de claros pola tarde. Si teremos de novo chubascos illados e ocasionais en zonas altas de tipo treboento, e as temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso, mentras que as máximas non terán
cambios. Os ventos sopran frouxos do sur-suroeste que poden ser moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo. Mañán voltamos. Saúdos, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez de Tomás Ramos. Na televisión de Manuel Eirís e na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.